Ola, hoxe imos crear un cartel personalizado que servirá para colgar na porta do baño e así saber se está ocupado ou non. Para iso necesitaremos un par de folios de cores como estes, unha tesoira, unha barra de pegamento, un boli, unha caixa de cartón que teñamos por casa ou unha cartolina, un pouco de cinta adhesiva, un fío un pouco gordo e agulla. Para isto teremos que axudar os vosos pais ou nais. Ben, para comezar, escolleremos un debuxo. Eu escollín facer a orbe. Cando teñamos o debuxo feito, collemos a caixa de cartón e co pegamento pegámolo nela. Despois, recortámolo e quedará algo parecido a isto. A continuación repetides o procedimento. Podedes facer outro debuxo se preferides. Eu fixen outro orbe, pero ao revés e con outra cor. Despois temos que facer outro debuxo un pouco máis ancho que servirá para que se poidan colgar os outros dous. Eu, por exemplo, decidín facer un libro. Agora xa só queda montalo. Collemos a agulla e o fío e facemos un burato na parte de abaixo en cada lateral. Metemos a agulla por este lado, pola parte de diante. E despois metémola polo outro lado. Débense deixar os fíos máis ou menos da mesma longitude. Collemos a órbil e damoslle a volta. Pegámoslle o fío. Eu vou utilizar unha estreliña e esta pistola de silicona. Tamén podedes utilizar un pouco de fío, se non tedes. E repetimos o procedimento no outro lado. E xa casi estamos. Só queda montalo na porta do baño de maneira que este órbil tapará este lado e se queda así o baño estará libre e se está así o baño estará ocupado e non se poderá pasar. Espero que o pasarades ben e vémonos noutras manualidades. Agora está ocupado e agora está libre. Adeus!